Pois as mulleres espontaneadas é unha figura que aparece dentro dos protocolos notariais, recollido ademais con ese nome, que son así un pouco sorprendente sempre, e é o procedimento polo que unha muller declaraba o seu embarazo sin estar casada. Se a muller estaba casada e quedaba embarazada dentro do matrimonio, digamos que non pasaba nada, pero cando eran mulleres solteiras ou mulleres viudas, pois durante un pequeno período de tempo, a finais do 18, a principios do 19, tiñan que presentarse diante das autoridades e explicar todo o que tiña acontecido, con bastantes detalles sobre as relacións sexuais que mantiñan cos homes, cos delincuentes que as tentaban, e con todo eso o que lograban era unha especie de salvoconducto para poder manter un pouco o seu hábito de vida normal, para non ter que escapar do pobo. Bueno, seguro que se pensamos en mulleres solteiras no século XX, pensamos en mulleres moi estigmatizadas, moi marcadas, que incluso para acceso a traballos o tiñan moi complicado, e aquí elas o que lograban era pois que non facer escándalo público, pero que ao mesmo tempo os veciños non lle puideran decir nada. Ao final o que descubrimos é que había unha pequena rede tamén de apoio a estas mulleres, entre a veciñanza e demais, e que era algo que estaba visto como moi habitual. Había moitísimas mulleres solteiras que se quedaban embarazadas fora do matrimonio por moitas razóns que se poden estudiar, pero sí que era un síntoma bastante habitual en Galicia. Por desgracia, chama moita atención estas comarcas do Ferrol e Eume que estudiei eu, pero eu creo que fai falta que se investiguen o resto de comarcas galegas para poder ter uns números totais. Cando se saiban como era en Verín, en Baiona e en Viveiro, entón vamos a poder decir si este caso pois, de Neda, de Cedeira e de Meroi eran tan escandalosos como pintan os números, ou se realmente era algo moi habitual en toda Galicia, que eu é o que penso que pode pasar. Non é que sexa de perspectiva local, a verdade é que foi unha pequena casualidade que, buscando outra cousa no arquivo notarial da Coruña, comezaron a aparecer esas espontaneadas. Eu coñecí os estudios que fixera o colega de aquí do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, Miguel García, que el estudiara de San Xoán do Río, en Ourense. E cando vin que me empezaban a aparecer tantísimas, porque, bueno, creo que en San Xoán do Río eran como 20 as que había, e eu cheguei a xuntar 555. Entón xa me puxen a investigar un pouquiño máis, vin que Ana María Romero Masiá tiña investigado sobre iso, e ao final o que se consigue, eu sempre explico nas presentacións, é facer un pouquiño de microhistoria, non? Igual que pasaba con Menocchio, a raíz dun expediente, dun protocolo, que son un par de follas, que non é algo moi extenso, podemos reconstruir a vida de mulleres anónimas, que de outra maneira non iban a entrar na historia, digamos, non iban a aparecer nesa documentación, e podemos empezar a coñecer datos da súa familia, de como vivían, de como era a súa sexualidade, que son documentos que, bueno, non solen ser moi habituais, e moito menos nun protocolo notarial non é o que unha persona agarda a topar ali. Entón, a raíz diso, e un poquinho por casualidade, pois empecé a ter testemunhas pois, de xente de Fene, de Moeche, de sitios moi pequeniños ás veces, porque pasa que a aldea de Meroi, que é de todas as que encontrei, é a terceira que máis mulleres espontaneadas ten, e a día de hoxe en Meroi non viven nin 10 personas, e sin embargo, pois a finais do século XVIII era unha das zonas desa zona de Galicia que máis mulleres espontaneadas tiña. Entón, bueno, pois resultoume moi curioso, e se eso axuda pois, a reconstruir as pequenas historias locais de cada unha das vilas e dos povos de Galicia, pois, bueno, xa é algo. Eu creo que para todos, para a sociedade en xeral, para todos os curiosos, non? Que sempre queren rebuscar unha foto antigua, buscar os seus antecedentes familiares e demais, para os investigadores e as investigadoras, que é algo moi importante, e tamén para as propias administracións. Ao final, pois, no meu caso, que é un arquivo municipal, eu máis alá da difusión ou de axuda aos investigadores, o primeiro que teño que atender é ao traballo diario da propia administración, con licencias urbanísticas, con un montón de documentación que nos solicitan. Cal creo que é o camiño? Normalizar os procesos, estandarizaros, que traballemos todos máis ou menos da mesma forma para poder logo pois, dar a coñecer a través das mesmas plataformas. Non ten sentido aquí facer a guerra cada un pola súa conta, e o digo, bueno, dende a perspectiva de Betanzos e dende outras vilas que mellor foron facendo digitalizacións, pero da súa forma, a súa maneira, e que non traballaron en conxunto. Cando o lóxico sería traballar todos pois, da mesma forma, seguindo os mesmos estándares pois, para digitalizar e demais, que todo iso se poida volcar en webs que sexan interoperables e que logo poidan aparecer os contidos pois, en Galiciana, en Europeana e en todo este tipo de plataformas, porque ao final hai un montón de prensa local que ainda nos queda por coñecer, hai un montón de documentación que estaría moi ben que pouco a pouco se fose abrindo, pero para eso temos que cambiar moitas veces o chip, olvidarnos de facer a guerra cada un dende a súa vila para xuntarnos todos e tratar de traballar en conxunto. Ao mellor non é a mellor, nin a máis propicia para ese tipo de cousas, pero bueno, ao final todo suma. Entón, nos, bueno, en Betanzos era consciente que temos unha mina de datos ali por explotar aínda, que non se facía pública de ninguna forma, e eu empecé a traballar ali fai un ano, e pensaba que esa era unha das primeiras cousas que había que facer,
porque xa só os contidos que se poden crear a diario na biblioteca, no arquivo e no museo se poden empezar a difundir para que os veciños pouco a pouco vayan coñecendo, porque ao final, pois eso, temos unha colección de fotos antiguas, que é unha cousa que sole gustar moito, que un día pois en plan, que pensades que rúa é esta? E xa, pois, co feedback que xeras e demais, pois empeza a xente a dicir, pois eu teño estas fotos en casa, vounas a levar para que as teñades no arquivo, entón estamos conseguindo moitos materiais gracias ás redes sociais, entón, bueno, todo o que sexa enriquecer esa historia da cidade, para min xa é unha victoria. É que moitas veces non entendemos o valor que ten pois moitas das cousas que guardamos na casa. Nos fixemos en Betanzos un clube de lectura centrado na historia de Betanzos con xente que estaba en situación de soidade non desexada. E empezamos a falar pois de cousas do pasado betanceiro, do pasado recente, e había xente que nos dicía, eu que teño en casa pois un montón de fotos desas festas que se facían no Liceo Recreativo, por exemplo, pero bueno, como que non son importantes para estar aquí, en plan, como que non? Non temos fotos do interior do Liceo prácticamente, o que tes aí son pequenas xoias que, claro, se nos las deixas a nós para facer unha copia, para o que sexa, enriquece moitísimo xa todo o que podemos contar dese sitio. E empezaron a traer documentación, a traer fotografías, a traer, pois, non sei, todo o que tiñan de tíos emigrantes que nos mandaban todas esas cartas da correspondencia, que emigración, que nos explicaban, pois, como os pais desta señora, pois, veían Betanzos, como estaba cambiando Betanzos, como bueno, que eran unhas pequenas xollas. O de sempre, estamos acostumbrados mellor a ver arquivos familiares dos grandes pazos, dos grandes nobres, pero toda a documentación que teñen os veciños na casa, a un arquivo municipal, dende logo, son pequenas xollas que poden incorporar, e que deberían incorporar, claro. Moitas veces, eso dá moito chollo logo, porque, bueno, require tamén certo traballo arquivístico e traballo de oficina que hai que sumarlle, pero, bueno, entendo que para eso estamos. Pois mirade, no meu caso, eu teño que dirixir 3 institucións que comparten o mesmo edificio, que son o museo, a biblioteca e o arquivo. Entón, o museo é moi fácil achegarse e facer actividades con nenos de primaria, de secundaria, con investigadores, con quen sexa, para eso non hai problema. A biblioteca, digamos que xa funciona pois solamente co traballo do día a día, e, sin embargo, o arquivo é sempre o gran descoñecido, e pode aportar un montón de información e de curiosidades. Nós temos a sorte de que Betanzos pois é unha vila con certa historia, entón máis alá do fondo propiamente administrativo do Concello, que xa se remonta a varios séculos atrás, temos tamén un montón de fondos particulares, de coleccións particulares que nos foron donando, e iso permiten pois facer un abano moi amplo de actividades. Agora este verán, pois por exemplo, temos unha cantidade de documentos dun veciño que era Francisco Javier Martínez Santiso, que era bastante artistilla, e temos bocetos que facía el dos expedientes de obras, dos deseños que facía dos edificios, e todo eso pois vanos dar lugar a aproveitalo con xente que queira aprender a facer o urban sketcher non, de ir debuxando polas rúas, pois para debuxar como debuxaba el. Ao final podemos, digamos que, manexar toda esa documentación que temos no arquivo para facelo entretido, para facer algo de difusión medianamente amena, con nenos pequenos, con máis maiores e demais. Non todo ten por que ser vir ao arquivo a ler paleografía, non, a ler letras antiguas e demais, sino que hai un montón de documentación gráfica, documentación escrita, tamén lles enseñamos, pois, bueno, todo tipo de curiosidades, porque temos hasta arquivos musicais, entón que poidan vir e que lle poidan sacar partido. Obviamente, quen máis lle saca todo isto, pois é a propia administración e os investigadores, pero a nosa idea é, bueno, difundir todo o que temos para que teña interese pola historia de Betanzos, pola historia de Galicia, pois se poda chegar aos nosos centros. A ver, ainda estamos arrancando, pero a idea é esa. Eu sigo pensando sempre que a solución é traballar en conxunto, traballar en rede, e non paga a pena facer a guerra pola nosa conta. Por exemplo, na zona de Betanzos estamos dentro da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, entón agora estamos levando a cabo pois unha iniciativa para recuperar certos centros de interpretación e poñer un valor un pouquiño todo o noso patrimonio, sobre todo ligado tamén a actividades agrícolas que se facían na zona da cidade, no Porto Betanceiro e demais. Entón, eu sempre que poida apoiar outras iniciativas, estarei encantado de facelo, porque entendo que, bueno, máis alá da microhistoria, non, que comentábamos agora, pois poder traballar a nivel comarcal ou a nivel intermunicipal, eu creo que sempre saímos todos gañando. Non vale de nada que Betanzos sexa máis importante que outros sitios se podemos colaborar e sacar todos partido disto. Sí, a ver, ahora ademais por medio de redes sociais, internet e tal, é moi fácil coñecer outras iniciativas, pero ao final non debemos esquecer que é o noso tempo libre, que non é que vayamos moi sobrados xa de tempo libre en este mundo precario, entón dedicar o pouquiño tempo libre que temos ainda encima pois a pelexar con administracións, a tratar de sacar adiante todo este tipo de iniciativas, pois que queima moito.
Entón sí que está moi ben traballar en rede, ver que fan outros compañeiros, outras compañeras por aí adiante, pero, bueno, eu penso que o mellor sí que a Administración debería de apoiar, e o digo polo caso que temos en Betanzos, deberían de facer máis partícipes a esta xente pois no día a día. No caso do Pasatempo, pois o resultado vimos que cando se redacta o plan director, varios compañeiros da Asociación de Amigos do Parque do Pasatempo foron os encargados de levar toda a parte histórica, de historia da arte e tal, desas investigacións. Entón estamos vendo que o traballo que se fixo realmente pois está sendo valorado. E xa só por iso, bueno, pois é un gusto. É moi complicado, supoño que tamén vos o saberedes agora, o tema das revistas de investigación, porque se queredes contar cos investigadores e as investigadoras que están saindo da academia, da universidade ou de institucións ligadas a ese mundo da investigación, teñen que estar pois con certos niveles, temos que estar rexidos por unha serie de normas, que moitas veces cos medios que contamos nós, que é ningún, pois é moi complicado chegarse a iso. Entón a miña idea, xa que o Anuario Brigantino é unha revista que sae do Museo das Mariñas, da Biblioteca Municipal e do Arquivo Municipal, era recentralo todo na temática betanceira e tratar de conseguir traballos que falasen do pasado da nosa cidade ou da comarca ou demais, porque sí que últimamente se estaban sumando moitos traballos que falaban de outras cousas de Galicia ou de outras localizacións, que eu entendo que hai moitos máis medios para publicalos e que ao final isto é unha publicación pagada polo Concello de Betanzos e que ten que primar, non, pois que se publiquen temas sobre a cidade. Entón o que estamos intentando é dar a coñecer pois os fondos do arquivo, do museo e demais para chamar a atención de xente que quere investigar e que veña a Betanzos para potenciar ese tipo de estudios. E a verdade é que, bueno, saliu o primeiro anuario que fixemos o ano pasado e prácticamente o 90% dos traballos eran de temática betanceira e agora neste segundo anuario que xa estamos acabando de maquetar, pois diría que o 98% son traballos que refiren ao pasado betanceiro, bueno, da comarca, e ademais con todo tipo de temas, dende temas arqueolóxicos hasta temas de historia contemporánea, pasamos un pouco por todas as etapas. Bueno, sempre se di, non? De feito hai unha publicación que é Betanzos Magic Town, porque decían que certas mesas de Betanzos tiñan sempre os mesmos resultados que se iban a dar a nivel galego, e entón Fraga, pois, ao remate, ao peche das mesas, sempre chamaba para enterarse desas 2 ou 3 mesas, porque decía que esos resultados eran os que se iban a dar en toda Galicia. Ao final, non sei, microhistoria todo, aquí somos unha pequena vila cun pasado importante que nos gusta sempre reivindicar e somos, pois eso, moi fachendosos do noso pasado e todo o que sexa poñer en valor Betanzos, pois bueno, non sei se realmente se cumple sempre, penso que non sempre se cumple, pero bueno, de aí veu esa fama que nos diu Fraga e que tratamos de explotar tamén en época electoral. Sí, a verdade é que é unha cousa ben curiosa. O primeiro polo tipo de ben que é o Pasatempo, porque estamos moitas veces acostumbrados a que Vic sexan as igrexas, os pazos e o que está ligado sempre ás altas esferas, e neste caso é un parque moi peculiar, é un sitio moi peculiar que, bueno, con todo o que sabemos do sitio, bueno, pues non nos permite, digamos, centrarnos moito en comparación co resto do patrimonio que hai en Galicia. Que poñería de exemplo? Pois sí, o movemento veciñal que se xerou para tratar de salvalo, porque, bueno, ao mellor está feo que o diga eu, pero eu creo que se non chega a ver ese impulso e esa insistencia constante que había por parte dos veciños e das veciñas, ao mellor a día de hoxe o que tiñamos ali eran pisos en vez do Parque do Pasatempo. Entón, por esa parte sí que é exemplo. Pola outra podemos decir que é algo que, bueno, ao final o parque leva pechado 5 anos, as obras comenzaron aínda no 2022, foi un proceso demasiado longo e, claro, tamén é exemplo negativo por iso, porque se intentaron varias rehabilitacións e restauracións nos 90 que saliron moi mal porque se fixeron mal. Agora, bueno, sí que parece que todas as administracións se sumaron a esta corrente veciñal e todos están apoiando con cartos e con iniciativas a restauración do Pasatempo, pero, bueno, digamos que hasta que non vexamos o resultado tampouco nos podemos mollar demasiado. Sí que, por sorte, bueno, pois hai unha restauración en marcha, está declarado ben de interese cultural, cada vez hai máis xente especializada que ven a estudiar o Parque do Pasatempo e, bueno, xa só por iso, pois é unha alegría. Pero, bueno, xa vos digo, vale a pena chegarse a Betanzos, ir a coñecer o parque e logo en base a iso pois sacar conclusións porque é un sitio moi peculiar. Sí, isto é moi complicado. A verdade é que é unha pregunta moi complicada porque, non sei, cada un dirá un pouco o que viva no día a día. Eu estou vendo agora no museo, no arquivo e na Biblia que estou sendo un pouco intermediario entre todo ese patrimonio que conservamos e a xente que nos ven a ver. Entón, como divulgalo? Pois eu creo que aproveitando, bueno, facendo un lenguaxe adecuado a cada unha das persoas que nos visiten. Neste caso, pois moitas veces sempre se lleva tan cara a universidade, non? A academia, que a investigación parece que está pechada nese círculo e que non sempre se dá o paso para chegar á sociedade, ou que, bueno, hai unha especie de barreira invisible aí que é moi difícil de traspasar.
Eu creo que nada, adecuando un pouco os contidos que se vayan creando, o que se queira contar aos diferentes públicos, facendo todo accesible que se poida, sin perder rigor e calidade, pero, dende logo, bueno, tamén faría falta, pois, seguramente mellorar a educación a nivel xeral, para que eso mellorase tamén o interese das persoas por achegarse a este tipo de recursos, por facer a historia atractiva e que a xente deixe de ver a historia pois como esa cousa pesada, non? Que nos fan memorizar e demais, cando realmente penso que non é así. Estamos tamén moi mal acostumbrados, penso, a relacionar a historia ca historia política. É un pouco que estudiamos nos institutos, non? Que a historia é aprenderse unha asociación de gobernos, de reis e de normas e demais, e eu estou vendo que non é así, porque, bueno, pois eso, fago un libro de cociña e a xente me pregunta, pero que ten que ver a cociña ca historia? Bueno, pois estou recuperando un recetario antigo, no que a través das receitas pois podemos ver un montón de aspectos culturais que nos están falando dese contexto histórico no que viven neste caso unhas mulleres, e pareceme igual de importante que saber que Fernando VII hizo tal ou cual cosa. Entón, bueno, pois é buscar tamén un pouco as partes máis atractivas da historia, o mellor, ou que chamen a atención. Neste caso das espontaneadas, estamos falando de sexualidade. De feito, bueno, Ana María Romero Maciá ten un traballo sobre espontaneadas que fixo fai un par de anos, e ela decíame de broma, claro, o teu foi máis importante porque eu lle puxen de subtítulo Entre la protección e el control, e ti puxeches de subtítulo Fragilidade humana e cópula carnal en las comarcas de Ferrol e Leo. Me di, claro, ese salseo xa chama moitísimo máis atención. Bueno, pois ao final hai que tratar de facer a menos os contidos, intentando non perder esa rigurosidade, para que a xente tamén se achega á historia, pois perdéndolle un pouquiño o medo.